para nosotros. Gracias, presidenta. Buenos días. Señor Feijóo, o de vostede é de cum laude. Non sei se estudiou dereito canónico, intuo que sí, pero debería repasar as notas, porque a Catedral de Santiago aínda pertence ao Estado de Vaticano, que saibamos sigue nas mans na propiedade deles. Señor Feijóo, non sei se vostede, entre a viaxe a Cuba ou a neblina que preside Montepío, foi quen de enterarse que houve unha folga da sanidade no noso país durante 2 días. Non sei se sabe que a pesar deses abusivos servizos mínimos que están sendo postos en cuestión, a cidadanía deste país saiu a manifestarse en contra da súa privatización da política sanitaria en Galicia. Máis de 50.000 persoas en Vigo saíron á rúa dicindolle non ás súas políticas. Voulle facer unha pequena relación do Antrax, dos recortes e a súa privatización. Mire, en 5 anos, quinquenio Feijóo, 370 millóns menos de euros no orzamento dos galegos e das galegas. Este ano, 35 euros menos no que atinxe á sanidade. En 5 anos, o 21% menos de orzamento sanitario. Introducción de repago farmacéutico. Cobrar a farmacia hospitalaria aos doentes crónicos. Eses que non son negocio, señor Feijóo. Eses que sufren doenzas crónicas e fortes, como poden ser, por exemplo, os cancros. Esta é a súa política. Impor un imposto á enfermidade. Esa é a súa política. Privatizar a alta tecnoloxía sanitaria. 88 millóns de euros. Privatizar as cociñas, a limpeza, a lavandería, o mantemento dos hospitais públicos. Non sei se leo un informe recente que examina as consecuencias de privatizar a limpeza nos hospitais públicos. Non sei se o leo, pero as consecuencias son que se incrementa a mortandade nun 14%. Esa é a súa política. Privatizan a cita previa, as historias clínicas, a receita electrónica, privatizan o I+D+I, privatizan indirectamente coas listas de espera a sanidade pública, señor Feijóo, e por suposto, 500 médicos menos e médicas e unha previsión de que 740 tamén se vayan á rúa. Áreas de xestión, fan negocio coa nosa sanidade, señor Feijóo. E voulle falar, ainda que non me dé moito tempo agora, do saqueo que vostedes están a facer na sanidade pública. Saqueo que ten o nome das políticas do PFI. Saqueo que ten o rostro da corrupción, señor Feijóo. O rostro da corrupción. Voulle falar clarinho, fixe. Mire, cal é o seu modelo? Casi vou non deixar para despois pola falta do tempo, pero en todo caso, rapidamente. O seu modelo sanitario, presentado en Madrid, señor Feijóo. Este é o señor Vilapoa, que se vai a ver a recortes en personal, en salarios, en actividade, na cartera de servicios, nas inversións e nos prezos. Xunta de Galicia, presentado en Madrid. Esta é a súa política. Moitas gracias, señora Díaz.